Hai que considerar a poesía popular galega como unha das traves mestras que sosteñen o poderoso edificio da nosa literatura de tradición oral. Unha tradición oral moi rica, resistente, vivaz, que o pobo galego non deixou morrer contra moitos prognósticos dos estudosos e dos recompiladores que dende o século XVIII se comezaron a interesar por estes asuntos. Un inmenso cancioneiro unido a outros xéneros literarios tamén en verso que ás veces se teñen inxustamente por menores: oracións, ensalmos, esconxuros, adiviñas, recitados enredos infantís e os xéneros narrativos en prosa, lendas e contos, ou en verso, romances novos e vellos e cantares de cego ou historias, moitas veces impresos o que contribuíu dun xeito decisivo á súa difusión. Cantigas pra traballar, pra festexar, pra rir, pra ruar, pra andar de brincadeira, pra namorar, pra rezar, pra divertir, pra pensar, pra combater as mágoas, pra disputar e regueifar, pra chorar, pra loitar, pra dialogar e pra amar. Todos os temas que constitúen a base de calquera literatura convencional, tamén da literatura entendida como culta. A nosa poesía popular está en nós, acompañounos sempre no noso sentir colectivo, nos nosos ciclos vitais, e foi tamén sustento e ferramenta da supervivencia da nosa lingua. Na poesía popular está o sinal de saída do rexurdimento da nosa literatura coa publicación dos Cantares galegos de Rosalía de Castro. Acóllome a unha cita limiar do precioso libro do grande poeta Ramón Cabanillas, Antífona da Cantiga. Coidemos e recollamos con querenza de bo amor e xeito garimoso de horteiro as erviñas e rosas recendentes dos cantares, pondo na laboura tan prácida e deliciosa, con esforzo sen tregua, o corazón en ardor.